marcar o contexto no que formulamos estas dúas enmendas que son obxeto de debate nesta tarde. Impugnar expresamente o marco no que se ubican, xa que forma parte da ideoloxía do Partido Popular, un formato, un grande corsé, non solamente que ten que ver co teito de gastos, non? Un grande corsé ideolóxico que está sustentando en normas, fundamentalmente, a Lei de Estabilidade Financiera, mesmo a do conxunto do Estado, pero tamén a propia de Galicia. Un corsé que, dende logo, nos impugnamos e que no que ten que ver con ese marco que o define non ten máis que facer unha traslación dese pacto nocturno do artigo 135 da Constitución Española a estas normas que son obxeto de debate hoxe aquí. Efectivamente, esa norma no artigo 14 fala claramente de que é unha prioridade absoluta, e así o di ese precepto, do pago da débeda sobre calquera outro tipo de gasto que podera xurdir na propia comunidade autónoma. É dicir, que de maneira normativa o Partido Popular condena aos cidadáns e as cidadás deste país, sacrifica ao povo galego pois a satisfacer o pago dunha débeda que non foi xenerada por nós e poñer a disposición dos de arriba e, sobre todo, da banca, pois, efectivamente, ese servicio. De tal xeito que o que está pasando na actualidade, din algún sociólogo, que estamos sinaladamente asistindo a un proceso no que os banqueiros, o poder financiero, fíxose dono do control do proceso político. E mesmo din que hai dúas ferramentas que están empregando o poder financiero para facerse eco ou para controlar este proceso. Esas dúas ferramentas son dunha banda os ingresos públicos e de outra banda, dineles, son os propios orzamentos públicos. É dicir, a banca determina con claridade que o que vamos a poder facer en todos e cada un dos orzamentos que estamos debatindo, tanto sexa a nivel local como a nivel autonómico ou mesmo a nivel estatal. Por tanto, esta afirmación que chegou a facer o señor Feijóo de que os homes de negro non viñan a Galicia é radicalmente falso. Os homes de negro xa están no goberno de Galicia, están no goberno do noso país e mesmo, ademais, siguen a pies juntillas, efectivamente, esa doutrina criminal que emana, insisto, deses poderes financieros que están culminando un proceso de desmantelamento do Estado de Benestar. Falaba, terminaba a súa intervención a consellera de Facenda pola mañá, insistindo en que pois, había maior estado de benestar en Galicia, que as condicións eran moi favorables para este país, e mesmo ela nos dicía que estábamos saindo da recesión ou que a nosa recesión era menor que a media española. En primeiro lugar, señora conselleira, non sei en que país vive vostede. O único que sabemos é que o PIB galego, na previsión que hai para este ano, sigue sendo negativo. Non estamos saindo da recesión, señora conselleira. Son unha propia mentira que vostede se conta a sí mesma ou que realmente vostede non vive nas rúas deste país. Non sabe do que está a falar. Seguimos nun bucle recesivo. Como moito, nos sinalan os economistas que estaríamos diante dun proceso de estancamento, pero nunca estaríamos saindo da crise. Pero non somente non saímos da crise, senón que se ve as cifras que temos de desemprego, de crecemento de desemprego, onde que vostedes gobernan, son absolutamente grosenas. Pero non é que señan vostedes malos, malísimos e terribles na política, é que esas cifras de desemprego forman parte da súa estrategia política para conseguir un objetivo final. Vostedes precisan que haxa na rúa milleiros e milleiros de homes e mulleres no desemprego para conseguir o seu objetivo, e o seu objetivo é único: baixar os salarios. Ese é o seu objetivo para que outros podan seguir facendo negocio. Isto que tamén describe este libro, os chaps, efectivamente, fala da Inglaterra de Thatcher e fala casualmente dun parágrafo que non llevou a ler, no que di que, claro, aqueles inxenos que pensaban que tiñan que baixar os salarios porque había crise, porque a situación estaba moi mal, realmente di que desacerto tan
tan terrible, porque formaba parte da propia estrategia do dominio dos neocons. Ese é o plantexamento que hoxe están facendo vostedes no noso país. Igual que o plantexamento que están a facer é o que ten que ver, e por eso vamos a falar xa da unha das enmendas que estamos a propor, o que ten que ver con ese modelo tributario que por parte da teoría que vostedes culminan neste proxecto de orzamentos é absolutamente regresivo, é antisocial e é injusto. Decía Friedman, canto menos graven fiscalmente os estados aos ricos, canto menos defendan os estados aos traballadores, máis próspero será o mundo. Este supoño que será o seu imaginario, señora conselleira. Pero o mundo non está a ser próspero. En Galicia temos paro, temos pobreza, temos miseria nun crecemento imparable. Esa é a realidade do que vostedes están aquí a deixar. Esa é a súa doutrina. Pero non solamente eso, é que esa estrategia deliberada de desfiscalizar o sistema tributario no conxunto do Estado está absolutamente planificado nunha senda na que efectivamente os dos grandes partidos políticos coinciden. Vostedes se pusieron de acordo en baixar os impostos aos ricos, vostedes fixeron unha falcatrola terrible que foi mentirle a cidadanía para ao final acabar subindo o IBE. Fíxese o que supón, volvo a repetir, o IBE na materia cultural, subir o IBE nos produtos culturais a un 21% é tanto como que moita xente deste país non pode acceder a un recurso básico fundamental como é a cultura, que creo que toda a xente deste país, os pobres, os miserientos, os de arriba, os de abaixo, os transversais, temos dereito. E este sistema, o seu, señora conselleira, é profundamente injusto. Pero non somente eso, é certo que outros eliminaron o imposto de patrimonio, porque decían que era un imposto que gravaba as clases medias. Pero é certo tamén que, ainda que foron outros, vostedes deronlle sí ao voto a favor. E agora, señora conselleira, que nos o reprobamos e así o incorporamos na nosa enmenda, non estamos de acordo con ese marco que vostedes sinalan, que parece que é normal, que ese tipo exento de ata 700.000 euros, exceptuada de venda habitual, pois seña, pois forme parte do que ven a ser o patrimonio da clase media. Habería que discutir se existen ou non as clases medias, que é un debate aparte. Pero, de verdade, é un coñeza a ninguén que dispoña dun patrimonio de 700.000 euros nestes índices. Por tanto, claro que o marco que vostedes fan é absolutamente deliberado. O que estamos a facer é un trasvase das rendas salariais, das rendas dos de abaixo, para que efectivamente os de arriba sigan engordando, para que os de arriba sigan rombándoles ao povo e sigan facendo deliberadamente esa estrategia de baixar os impostos directos e subir os impostos indirectos. Voy a por leer rápidamente as propostas que nos fixo o presidente da Xunta ausente no debate do Estado da Nación. Cosas tremendas, é dicir, coa que está caendo, coa crise na que vostedes din, ¿no?, que parece mella, como di o señor Beiras, que é un fenómeno da natureza, parece que cae do ceo e que non hai responsables desta crise, pois resulta que vostedes, de maneira absolutamente irresponsable, o que fan neste orzamento é baixar un imposto directo, como é o imposto da renda de persoas físicas, e suben impostos absolutamente indirectos, regresivos e, ademais, cuestionados. Porque imos falar claro. Céntimos sanitarios, señora conselleira, vostedes saben, salvo que quera facer unha chapuza, xa sabe que o abogado xeral do Tribunal de Xustiza Europeo xa dixo que os tiros non van a ir por aí. E vostedes saben, como sabe o Estado español, que imos a ser condenados a devolver máis de 13.000 millóns de euros por mor de políticas como a que a de hoxe vostedes traen nesta proposta de orzamentos. Pero non solamente deciden que coa man dereita lle baixan os impostos directos a esas rendas, non por debaixo de 17.500 euros, non que efectivamente acude a outro tipo de tropelías fiscais que, dende logo, a Alternativa Galega de Esquerda cuestiona. Cuestionamos claramente esa rebaixa do tipo do imposto de transmisións patrimoniais que tamén o señor Núñez Feijóo anunciou no que ten que ver con unha materia particular. Fíxese, para todos os proxectos de enerxía
renovables. Pero fíxese vostede no imposto de transmisións patrimoniais, o que están pulando vostedes é por seguir nunha senda absolutamente especulativa. Como sabe vostede, houve unha reconfiguración das empresas do cemento, da construcción, nos sectores enerxéticos, que son agora, por certo, moitas delas, desa trama de financiación ilegal do Partido Popular. Pero vostedes aquí o que fan é bonificar a cota justamente no imposto de transmisións. Sabe como a min que hai moitas empresas que solamente se presentan eses concursos para especular con elas e efectivamente, rápidamente transmitilas. Non compartimos tampouco, señora consellera, porque é incerto, esa nova rebaixa fiscal que din no prezo das escolas infantis a partir do segundo filho. Fíxese, é que eu non teño ninguna amiga que seña capaz nin amigo de ter nestas datas máis de 2 fillos. Non sei, igual vivo noutro planeta, pode ser que viva noutro planeta, pero asegúrele que esa medida que vostedes anunciaron non vai a ter ninguna o práctica ninguna relevancia. Por seguir, vostedes presumen de seguir a rebaixar impostos, o que ten que ver coa vivenda, e mesmo tamén o que ten que ver cos beneficios fiscais para emprendedores. Señora consellera, non compartimos o que están a facer. Siguen nesa senda tramposa de baixar os impostos directos e subir a todo mundo por igual os impostos indirectos. E por eso estamos diante dunha escolla ideolóxica. É unha escolla ideolóxica. Vostedes defenden claramente os de arriba, defenden claramente as grandes empresas, as grandes patronais, os que financian ilegalmente o Partido Popular. Eso quedámonos claro. As grandes empresas, pero teñen claro tamén que os paganini, que son os traballadores e as traballadoras, teñen que ser seguindo o que nas súas costas soporten o estado actual de, non sei xa de pobreza ou de miseria ou algo semellante, porque vostede ademais falou pola mañán dos salarios no noso país. Convendrá conmigo que o propio señor Montoro onte chegou a recoñecer que os salarios chegaron a baixar ata un 2,6%. Supoño que convendrá conmigo que este dato é realmente certo. Pero que temos un problema, señora consellera. Temos un problema ideolóxico. Nós non compartimos o que están a facer. E como non compartimos o que están a facer, o que queremos demostrar nunha das nosas enmendas é que efectivamente podemos cambiar as políticas. Vostedes din que caen os ingresos e que como caen os ingresos temos que facer recortes. E non é así. Sí, señora consellera, caen os ingresos porque vostedes non queren atacar na parte dos ingresos públicos, non queren crear novos impostos públicos, non queren meter a man nas persoas e nas persoas xurídicas que máis capacidade tributaria teñen. Ese é o problema. Non queren atacar xustamente onde hai que facelo. Pero non solamente eso, é que teñen, insisto, deliberadamente a convicción de que os que teñen que ser os paganini, os que teñen que soster a fractura social dunha crise que non causaron, son os traballadores e traballadoras deste país, a xente do común, os desempregados. Voy a por un exemplo da súa política, fíxese. No que ten que ver con o plan que se aprobou o 10 de setembro de 2013, moi recentemente, das iniciativas do Estado, eu repasei as iniciativas que levan adiante todas as comunidades autónomas do conxunto do Estado. Sorprendentemente, moitísimas gobernadas polo Partido Popular. É de aquí que chego a Comunidade Autónoma de Galicia e fíxense vostedes en que van a investir os gastos os ingresos públicos. Fíxense. Plan da Comunidade Autónoma é unha materia no común. AN-036, supoño que a coñece. Plan da Comunidade Autónoma de Galicia de loita contra a fraude de prestacións e contra o empleo non declarado. Segunda acción. Control da demanda e do compromiso de actividade dos demandantes de emprego preceptores de prestacións. Señora consellera, eu sei poucas cousas, pero sei de verdade que ese mantra que vostedes repiten de non ter competencias, sei que a competencia das prestacións é do Estado, seino perfectamente. E a pregunta é, por que neste listaxe, que é un grosso boe este que sabica esta materia, todas as comunidades autónomas do conxunto do Estado empregan os recursos públicos na creación de emprego, en políticas activas de emprego, e vostedes meten a man xustamente nos máis débiles? Por que non poñen os recursos públicos para controlar aos que defraudan a facenda, non os da baixo, non os fontaneiros, señora consellera, a Inditex e a eses outros moitos que teñen sentenzas que os están condenando, señora consellera? Por que non fai eso? E insisto, hasta as comunidades máis belixerantes na doctrina neocón, ninguna fai o que vostedes fan. E poño yo outro exemplo do modelo que están a construir. Miren,
Vostedes presumen sempre, aínda que non está a conselleira de Traballo, non presente, presumen de que incrementan a risa neste exercicio orzamentario. Claro que o incrementan, señora conselleira, pero o problema é o modelo social que están a construir. Porque a pregunta é, por que lle mete un hachazo no 56% das políticas activas de emprego nalgún programa desaparece de forma radical, outros quedan recortados a 80%, pero a media no 56%, e por que incrementan a risa? Por que non fan o revés? Por que non incrementan as políticas activas de emprego? Por unha razón moi sinxela, é que cando vostede lle dá formación a un desempregado ou desempregada deste país, está devengando dereitos, señora conselleira. Pode acceder despois a unha prestación de desemprego. E isto é justamente o que vostedes non queren. O que queren é criminalizar as persoas, a poboación activa que hoxe ten a desgraza de estar en desemprego. Ese é o seu modelo. Por eso se explica que no Boletín Oficial do Estado vostedes criminalicen a eses perceptores que son milleiros e milleiros de prestacionistas que lle rouban ao horario público porque perciben unha prestación de desemprego inadecuadamente. Estas son as súas prioridades. E que lle decimos nos, señora consellera, que non estamos de acordo, que queremos cambiar efectivamente o sistema tributario do noso país. E que queremos facer? Pois vou a decir rápidamente. En primeiro lugar, subir o tramo do imposto autonómico do IRPF nas rendas máis altas. Hai unha discusión, danos igual, a que vostede queda salarios por enriba de 60.000 ou salarios por enriba de 100.000. Se mira a página oficial, verá como non son tantos, seguramente que o poden facer sin ningún problema. Queremos tamén, señora conselleira, efectivamente, que o imposto de patrimonio seña con carácter permanente, por isto que lle dixen, porque convendrá conmigo que 700.000 euros de patrimonio non é unha cousa menor. Queremos que se incremente o tipo de gravamen do imposto sobre danos medioambientais causados por determinados usos e aproveitamentos de agua inforado. Queremos que o imposto, que haxa un imposto autonómico para que grave as grandes superficies. Xa non haberá discusión jurídica, xa sabe que é perfectamente legal, e aínda que señan o seu modelo, os seus amigos tamén terán que aportar as arcas públicas. Supoño que será así. Digo, na miña cidade que acaban de inaugurar foi o meu alcalde a súa prioridade, mentras que o naval está esnaquizado, resulta que vai a brindar con champán porque sei que abriu un grande centro comercial, pois como son as súas prioridades e como son os máis fortes, que máis aporten as arcas públicas. Queremos, ademais, con isto, facer cousas importantes. Por exemplo, 20 millóns de euros para o dique flotante. Por exemplo, 20 millóns de euros para a Universidade Pública do noso país. Vostede, no exercicio anterior, meteulle un recorte de 21 millóns de euros, que se suman neste ano un millón máis. É dicir, que son o primeiro goberno da historia da democracia que ataca directamente a Universidade Pública. Queremos tamén, nun modelo distinto e importante, un imposto autonómico que grave as bebidas de alto contido en azúcares. Seguro que está de acordo conmigo. Eu estive neste fin de semana nunhas xornadas de sanidade e puñan isto como moi importante no modelo social que estamos a construir. Tamén queremos, señora conselleira, eso que tanto pedía o señor Feijóo, decía yo o bipartito que era terrible, que había 300.000 vivendas baleiras en Galicia. Bueno, pois queremos un imposto que grave as vivendas baleiras en Galicia. E queremos, sobre todo, que ese grande burato negro, teñen dous grandes buratos negros, unha fraude fiscal que supera os 80.000 millóns de euros e outro grande burato negro que son as bonificacións fiscais. Xa sabemos que a estrutura impositiva dos impostos grosos, IRPF, IBE e outros, vostede me contestará que están ao nivel das medias europeas. O problema, señora conselleira, está na recadación que nos temos, que estamos 10 puntos por debaixo do resto ou das medias do conxunto europeo. E queremos algo tan sinxelo como, efectivamente, un plan de inspección e loita contra fraude fiscal, que se deixen de facer agasallos fiscais, que deixen de facer esos regaliños a Bárcenas e os seus amigos para, efectivamente, meterlle man aos que hoxe teñen os seus patrimonios e os seus recursos nos paraísos fiscais. Queremos un imposto autonómico que grave os depósitos bancarios, isto que xa non llevo a dicir, o da cuota cero, porque xa coñece. E para que queremos todo isto, señora conselleira? Pois díxenlle alguna cousa, díxenlle o dique, diseñe a Universidade Pública, diseñe un total de 30 millóns de euros para mellorar o ensino público do noso país, para evitar situacións do chamado fracaso escolar, para evitar ou mellorar todo o que ten que ver co ensino público no rural do noso país, para equipamento das nosas bibliotecas,
para cosas importantísimas nas sanidades, señora conselleira. Primeiro, para que hasta, por lo menos, a taxa de reposición se cubra. Consignamos unha cantidade pequena, pero consignamos unha cantidade para contratar persoal imprescindible na sanidade pública. Queremos o rescate do hospital privado de Vigo, señora conselleira. Queremos unha partida importante para mellorar un hospital que están valeirando de contido en Ferrol, como é o chamado Hospital Naval. Queremos o complexo de Montecelo en Pontevedra. Queremos, con esta distribución cruzada de gastos que facemos, efectivamente, un plan de emprego por sectores, señora conselleira. Seguro que está de acordo con esto. Y queremos, y remato, señora presidenta, continuaré despois, queremos algo tan sustancial como que esas persoas que están a traballar gratuitamente, altruistamente, por os pobres do mundo, pois polo menos que respeten as cuantías que lle tiñan, xa non digo consignadas, que como sabe eran xa hai bastante tempo 6 millóns de euros. Pedimos un incremento nesas partidas de non chega a 2 millóns e medio, pero polo menos 2.485.000 euros, como estamos indicando nesta emenda. E remato de verdade, señora presidenta. Están mentindo a ciudadanía, están enganando a ciudadanía. Non son solventes, non insisto no que ten que ver coa deuda. E non é certo que non entren no FLA porque teñan unhas contas moi saneadas, señora conselleira. Non entran no FLA por unha cuestión que se chama de, como se chama, de elemento reputacional. Elemento reputacional. Porque saben perfectamente que por sus caprichos estamos pagando uns xuros moito máis elevados que no caso de ser accedido a esos beneficios que nos entrega o propio FLA. Por tanto, señora conselleira, sería convinde que anteponha os intereses xerais ao seu propio, de orgullo propio do señor presidente ausente, e gobernen para os galegos e as galegas do conxunto do país.